Claro, pois mira, Bárbara Mansilla di tarta de queixo del Estedo, con anaquiños de galleta e marmelada de fresa. Bárbara xa está apuntando moito, un yogur de filloa para a xente que lle gusta botarlle cosas a filloa. No yogur é normal botarlle cosas. Sí, eu pensei no do yogur de filloa. Entón, Anacos de filloa dentro do yogur. Eso xa non sei, pero o sabor a filloa, hai yogur de galleta. Atención, por lo tanto, Feiraco, podería atención, haber Feiraco. de filloa. No, atención agora Macrofeiraco, cooperativa. Bueno, aquí Manuel Rey é o rei das cousas noxentas que nos di pro yogur. Que me perdoe, Manuel, pero si di polvafeira, meixas a mariñeira, bogavante, calquer bicho Callos. con cuncha, pero por favor, nun yogur, Manuel. Mira, Fran Portes, sin embargo, pon unos crema de aguardente, que xa é unha cousa máis parecida, claro. Nino Álvarez di de 1906. Tamén me parece un pouco guarrada isto, non? Bueno. Todo que se cociña con cervexa habitualmente mellora. Atención o de Juancho López. A ver, Juancho López. Dinos por un lado licor de herbas, pero tamén nos di de butelo. Luisa Blanco di de torta de Santiago. Ben, Luisa, moi ben. María José González de empanada de mazá. Sí. Eu apúntome tamén, Sí. Manuel Vázquez de castaña, Mariano Francisco. Era de Mariano Francisco. De leite preso, sí. Eu non coñezo era leite especie de preso. leite coallado, que estaba moi bo, comíase con pan. El dinos que lle gustaba de leite preso especialmente porque se acorda de cando comía con carolos de broa, efectivamente, ou con castañas tamén, con castañas cocidas previamente. Xa é contundente o tema, Estaba eu buenísimo. quero lles facer unha proposta aos fabricantes de produtos lácteos, que todo isto está moi ben, pero pros que tomamos, xa sei que é un pouco efecto placebo, non? Porque eu mellor tomo yogur desnatado e logo a continuación me mando unha empanada de algo, non? Son detalles. Ou antes. Pero bueno, o Pásanos yogur tomo desnatado. Entón, por que teñen sabores tan ricos en versión normal e non fan os mesmos sabores en desnatado? A ver, cando falamos dun yogur desnatado, polo xeral o que lle estamos é quitando sabor, eso para empezar. Non, o sabor non, quitaslle o mellor gordura, textura, sabor. Pero o sabor non, o sabor sempre estar logrado está na igual. gordura, como a nata, bueno, o que lle chamamos a tona neste caso, non? É o que en teoría debía trasladar a capacidade máis grande de sabor de todo o yogur en sí. O resto son todo artificios, quer decir. Por exemplo, esta marca da que falamos en concreto, Larsa, ten Sí. un yogur de vainilla moi rico, mitiquísimo. mítico. Por que non fai a versión desnatada? Outras marcas teñen ese sabor desnatado, Porque e non está tan rico como o de Larsa. polo xeral non vai ser ni máis doce. Pásalle un pouco como as bebidas azucaradas, supoño, que o que tes que cambiar é algo que é o máis importante, que é o sucre. E o sucre, cando tes que cambiar por unha stevia ou tes que cambiarlo por algún edulcorante que non é o habitual, tende máis a ser ácido. Pero toque, precisamente neste yogur, o toque ácido está rico. Toques podes dar, pero tamén ti pensa que cando dis que vou tomar algo desnatado, a función, o obxectivo é tentar non xerar querer comer dous ou tres máis. Canto menos saiba, mellor. Penso que vai por aí o tiro, Bueno, que che parecen as propostas dos ointes en canto ao yogur? Eu ben, verdad? anoto dúas en concreto, non vou dicir cales, pero xa vou coa patente pa Feiraco, xa vou correndo. A ver, a Feiraco, a ver. Bueno, teño que dicir que, por exemplo, outra marca galega, Clesa, se ten o yogur de chocolate ou de bombón, que é un clásico deles, ten o desnatado, está ben rico. Pero igual, non notas un... Home, notas un pouco, pero mira, polo menos tomas o yogur de chocolate, porque senón Eu son de non o caer con tomas. todo o equipo. Xa Sí, de xa caer. de caer, claro.